no orixen de moitos incendios vai estar sempre eh, amándome e o que é máis grave, eh, amándome intencionadamente, non hai ninguna dúbida a vista de, de, dos focos que, que se veían onte en Berín, varios focos separados, eh, moi pegados ás casas da, da, da súa orixen intencionada e da súa intención criminal.